As empresas de desinfección e prevención de pragas cobran unha gran importancia na situación de epidemia na que nos atopamos. O sector ve incrementada a súa carga de traballo, pero única e exclusivamente para combater o coronavirus. Bueno, estamos traballando bastante, a verdad que ha cambiado un poquinho radical o sistema de traballo habitual. Prácticamente o que facemos é servicios de desinfección para todo ese tema de coronavirus, non estamos facendo outra cousa, porque a actividade diaria de renovacións de clientes, mantenimentos que temos programados, non se está podendo facer. Está a gran parte da industria cerrada, as que están abertas teñen restriccións de entrada, e bueno, pois traballando un pouco con este tema de desinfección, con bastante lío, pero bueno, deseándose a que pase e volver á normalidade, non? Dende Plagal realizan traballos tanto para os concellos como para empresas ou particulares. As súas tarefas están enfocadas á prevención e á desinfección daquelas instalacións onde se confirmaron positivos. Alguna comunidade que chama que ten algún veciño que xa notificaron que deu positivo, pois nos mandan ir a desinfectar a comunidade inteira. Logo oficinas, empresas, industrias, concellos completos, o que é edificio, xuzgados, oficinas de correos, buques, vehículos, fixemos máis de 100 cabinas de camión. O sea, estamos facendo moitísima desinfección en todo tipo de instalacións. A empresa leva 22 anos enfrontándose ás pragas, por iso os seus traballadores contan con toda a protección necesaria para realizar o seu traballo. Eles van sempre equipados, teñen os seus equipos de protección individual, teñen calzas, van cun buzo completo hasta arriba, tapada ca cabeza, van con máscara integral, con filtro, con pantalla para que non estén en contacto con nada, guantes de protección, van moi equipados, non? Aí non hai ningún problema. O temor ao contaxio leva a moitos usuarios a chamar a diario a empresa para facer tarefas de desinfección. Dende Plagal advirten que non é necesario que soliciten os seus traballos todos os días. Por iso aconsellan que despois da súa actuación a xente continúe desinfectando e limpando todas as superficies e zonas susceptibles de tocar, ademais de manter as medidas de hixiene recomendadas polo Ministerio de Sanidade.